Pero, Lisardo, que che pasa a ti? Ui. Dalle un aplauso. Hoxe ben lesionado, Mira que pena que o doutor que temos esta noite non é da especialidade esa, Estou pensando ir non, pero ela non me importa que me bote un vistazo. Non eres parvo, Tampouco é especialista en ese miembro, en esa extremidade. Pero teño outras cousas tamén que están mal. Vaya vostede ao doutor e que o cure, ande, por Hai favor. que ir mirarse, Ai, a como ver. ves hoxe de verde que farás de madura, carai. Penélope Alonso, Manuel Varela, gracias por estar con nos, moi amables. Gracias. Moi ben o cadro de actores, Moi buena, doutor Ballón. Hombre, señor Risardo, pero Dios mío, pero que lle pasou no pé. Xa ve, Usted non sei como se arregla sempre a andar na frao tamén, home. corren todas as desgracias atrás de mí, non sei como me arreglo. Pase, ali, a ver que lle botou a mão a sentarse, a ver se vai. Tocar con cuidado, que corre o aire. Bueno, pero a pensar que me gusta a mí usted, home. Séntese aí, home. Séntese aí, a modo. Ai, Home, estamos sempre... ai, Todos os días igual. xa está. Bueno. Xa tiña ganas de me sentar. Hola. Ya de me sentar que leva pedra de que cheguei ao lugar. Ahora con tanta crisis, xa acaso non ten ni unha silla para que sente un pobre velliño como a min. Dá vergüenza isto. Non sea exagerado, home, que a cousa ben vemos que non anda ben, pero tampouco é pa tanto. Ai, non é pa tanto. Que vai ser, home, que vai ser? Non é pa tanto. Bueno. Ainda fomos esta mañá á farmacia, que fomos buscar unhas pastillas. Sí. Xa me dixo a farmacéutica que agora os vellos imos ter que pagar as medicinas. Xa dixo eu, non las pago, prefiero morrer. Que va, home, que va. Non fa caso, usted non fa caso todo o que lle digamos. Estese tranquilo que eso non é certo, non fa caso, deixese de tonterías. Acaso, estea tranquilo, claro. Usted fala ben. Como usted é o médico e eu son o paciente, Claro. Usted vai ben. Un día temos que cambiar os papeles. Se vai usted de vello, se verá como despois pega a risa. Pero, ya este de que se queixame, vamos a ver. Te está jubilado. Chega a fin de mes, cobra paje a vivir, que son 2 días. Oh. Claro, eu estou aquí na consulta unhas horas para sacar un peso. E ainda por riba ven algún desgraciado que non paga, sin mirar para ninguén. Che parracha! Sí, está para rachar todo. Usted o que ten é moito vicio, home. Vicio. Teño vicio, home, si vicio. Bueno, é igual, mire, vamos a deixar que ao fin de ao cabo non imos arreglar nada co tema, pero bueno. A ver, que lle pasou no pé? Que lle pasou? Torceu, non? Que lle pasou aí? Torcelo. Partiro por 3 sitios, carai. Bala, outra vaca no millo. Tío. 3 sitios. Vai partir o pé por 3 sitios, home. Que 3 Para a sitios? alfombrilla. Que 3 sitios? Partiro por 3 sitios, por diante, polo medio e por detrás. Bueno. Aló. Por Dios, este tamén pasa todo, non sei como se fai. Bueno, e como foi logo, home? Como fixo eso? Como foi? Foi ben, home. Foi xoando ao fútbol. Xoando ao fútbol. Sí. Claro. Espera. E vamos a ver, home. Usted agora xa non é un rapaz para andar con esas tonterías, home. Bo. Xogando ao fútbol. Inda non dá andado ben que anda co bastón e ponse a xogar ao fútbol, home. Bo. Ahora había andar co bastón polo campo e tropezou no bastón e rafrouse. Visto, Iba a tropezar, home. Foi sacando un córner. Sacando un córner. Aló. E logo que lle pegou unha patada ao banderín. Non se cachondea que lle fendo alma, Vale, tranquilo. Non se enfade que non se poña así. Bueno, pero conteme logo como foi. Por xa lle estaba contando. Vale. E usted interrompeu. Bueno, home, pero non... Non me volva a interrumpir que lle fendo a cabeza que depois non me acordo o que teño que decir. Vale, xa está. Bueno, siga contando. Como foi? Pois foi outro día que estábamos xogando ali o día da festa. Sí, Ali no campo das penas. Estábamos solteiros contra os casados, non é? ya los jubilados. Sí. Sí. Íbamos ganando 8-0. Los son burros y tú cero. Que non se ría que lle vou ofender a cabeza. Vale, xa está, non se enfada, home, que ainda va por tirar os dedos calquera O día. caso foi que... Non me interrompa que depois non me acordo. Iba a sacar un córner. Sí, Puxen o balón ali na esquina do campo. claro. E fun para atrás para coller carrerilla. Que agora xa me compro, non é? Claro, sí, Para sí. atrás 40 ou 50 metros. Para que ainda ha salido do campo. E cando viña para lle centrar, usted sabe que ali no Montaquel hai unha manada de jabalís que non ten traza. Home, vou cazar ali e non vou saber. Ei cruza unha porca con 10 ou 12 cochos atrás. Eu viña embaladirmo non dei parao. Metiño unha patada a un porco, mandeino 10 metros polo aire. Ainda foi suerte que era un porco, se chega a ser unha vaca, Dios mío, querido. Se é unha vaca, mato-me, carallo. Ai, va, por Dios. Pero, eu xe tiña dito ao rapaz, pechado o campo, que hai moito animal solto no campo. Sí, Claro. dentro e fora. Claro, por eso Se yo teño dito eu tamén non me fan caso. Hasta que pasa algunha desgracia. Claro, Como, despois. yo, meu, ainda non foi nada, Non foi nada? No. Home, non foi nada, partiu o pé por 3 sitios e non foi nada. Está ben. Home, foi, chegoulle ben. Pero foi peorizada a fonte que rematou de cabeza ao córner. O jabalí. Estaronlle 28 puntos de saturación na cabeza, carallo. Logo chegou bien, tamén ten razón. Xe lle dixo practicante, indicando volvo a xogar ao fútbol, levo un casco. Leva un cargo. É Benito Deira que despejou.
Parteu os dedos todos polos rodillos, anda todo entablillado, non ten traza. Bueno, pero logo veo ali 400 de sacar os enfermos. Armamos un circo ali no campo, meu amigo. Os rapaces atrás dos porcos a ver se os pillaban. Revolvouse o grande a nós, tuvemos que nos meter no vestuario, houve que pechar a porta por dentro, un pouco máis cómenos. Claro, porque habían ir de verde e dixo, boli, nada que é millo boto meles. Que de verde, a ver se pensa que somos la Guardia Civil nós. Llevamos de azul e blanco, como a bandeira de Galicia. Sí, a ver, sí, pero bueno, en Sí, fin. hombre. Bueno, espera que veo, compre ya los lobos para o pego, a ver, que é o que lle compre. Pois a verdade é que non me compra nada, pero sabe o que pasou, home? Estaba ali na casa, escarallouse unha antena da televisión. Ah, por Dios. É claro, non se me vía a jalleja, e nas outras non botan máis que a porquerías. Hai que ver a jalleja. Eso tamén é certo. E dixen eu a generosa, pois eu non paso sin ver o lugar. Vou malá e xa vexo ali en directo e... Aquí vese ben. Pero despois topei jalloso aí detrás e dixo, hombre, Lisardo, lá vas ao médico. E eu non tiña idea de ir, pero xa que estou aquí voulle fer unha visita que se cadra de estar ali aburrido, que moita xente non ten. Home, claro, mira que bien. Non me extraña que así ande todo. A ver, non lle dai nada e ven aquí enxangar. Claro, enredarme a min. Ainda por riba non me vai pagar, xa supoño, claro. Voulle pagar. E non me mirou nada que lle vou pagar. Pero vamos a ver, a mí non o mirei, pero o meu tempo vale carto, non pensa que eu estou posto polo ayuntamiento aquí. Ve usted. Espera aí, decidillo vos. Chaparrachá! Ya me chaparrachá nada. Ni que fora o ministro, carallo. Bueno, vai a tomar o fresco. Mire, sabe o que lle digo? Bome, home, e xa deixe, ainda por riba que veño a divertir e ainda se enfada. Venga, vai por aí adiante. Vamos, carallo. Vai usted por carallo. Home, Vou ver o lugar. enxangar aquí, home. Pero... Calloso! Oye, queres vir mañá a cenar ali onde nós? Temos jabalí. Y a mí no me Ai, invitas. claro, A ti con tamén, Sara, que muller. tú eras- Hombre. Como preparan o jabalí ali? Por se me gusta ou non me gusta, non sei. Ali facémolo jabalí ao estilo futbolín. E como é o estilo futbolín? Temos ali un futbolín bello que non funciona. Sí. E quitámoslle a barra, espetámoslle por dentro ao porco e aos mozos danlle voltas. Ah, hormozos. E vaise Ti non pasando. podes decir que tes programa Ah. mañá. Ai, non. pero- Ai, Si non pero me iría, esquezo, home, que teño que mandar un saludo. Podo mandar un saludo? Sí, a quen, a quen? A Pablito que estuvo de cumpleaños hoxe. Pablito, felicidades. Felicidades, Un pico moi Pablito. grande. E non lle andes partindo os huevos na cabeza a tua abuela. Ai, Dios mío. Bueno, vídeos Vale, Lisardo, vale, sí, Imos, conta con iremos, nos, conta con veña. nos, conta con nos. Andrade, ti tamén te invitamos se queres Vale, ir a... vale. Ben, show. Chámame que como tes o meu número de teléfono xa me podes chamar. Chámate por teléfono que teño o número teu. Ala,